proposición non de lei ten a palabra don David Rodríguez Estévez do Grupo Parlamentario de En Marea. Ben, boa tarde, grazas, señor vicepresidente. Cando falamos da violencia de xénero no medio rural, non estamos a falar de un tipo de violencia de xénero diferente. Segue sendo a mesma violencia froito dunha sociedade marcadamente machista e dun sistema patriarcal. Mas a violencia de xénero que se produce no medio rural presenta características diferentes que a acometida en entornos urbáns. A violencia contra as mulleres non só se limita ás agresións físicas ou, nos peores dos casos, á morte das vítimas. As mulleres sofren tamén outros tipos de violencia, como a falla de servicios especializados, salarios máis baixos que os homes, cando non hai carencia de recursos económicos, acoso, maltrato psicolóxico, discriminacións en todos os ámbitos, violacións, etc. Esta violencia estrutural agudízase no caso das mulleres que viven no entorno rural. A violencia machista no medio rural conta con algúns factores e dificultades específicas que compre identificar se queremos deseñar políticas eficaces na loita contra a violencia machista. A dispersión xeográfica, o illamento, o despoboamento, o envellecemento da poboación, a falta de infraestructuras, medios de transporte e a supresión de servicios públicos. Estes elementos agravan a situación de vulnerabilidade das mulleres no entorno rural. Os recortes nos servicios públicos fan que o rural perda os escasos medios cos que contaba a prol da igualdade e contra a violencia machista. Escasa implementación de políticas de igualdade e recursos especializados para loitar contra a violencia machista dende ámbitos como o educativo, medios de comunicación, sanitario, forzas de seguridade, concellos, administracións de xustiza, medios humanos e materiais necesarios para garantir a saída real das mulleres desa situación de violencia. Debe asegurarse, dende as administracións, unha atención especializada axeitada ás mulleres no entorno rural, para evitar erros tan terribles como os que levaron no ano 2015 ao asasinato de María Isabel Fuertes, veciña da aldea de Pazos, en Verín, na provincia de Ourense, un caso no que non se activou o protocolo de protección. Ou, en 2016, o asasinato de Ana Gómez, veciña de Herbón, en Becerrea, Lugo, que solicitou nos días previos ao seu asasinato asesoramento para irse do seu domicilio. Outro dos factores é o illamento que padecen as mulleres no medio rural. Este illamento é especialmente dramático naquelas mulleres que só se interrelacionan co seu propio agresor. É o día a día de pequenos núcleos de poboación onde todo o mundo se coñece e onde son os agresores os que participan da vida social e do espazo público, mentres que as vítimas fican en moitos casos illadas do espazo privado. Isto dificulta enormemente as súas posibilidades de sair dunha situación de violencia. Os datos demostran a falta de implicación das diferentes administracións na loita contra a violencia machista. Un bo exemplo son os datos do Consello Xeral do Poder Xudicial do ano 2015, onde se destaca que os xulgados de Cangas do Morrazo, Lalín, Cambados e Becerrea son os únicos de Galiza onde o 100% das causas de violencia de xénero tramitadas foron sobreseídas. A estes xulgados síguelle Betanzos con case o 96% das causas, todos eles xulgados do rural. Atendendo a estes factores e dificultades, compre implementar políticas integrais para acabar con modelos machistas nas relacións afectivas, económicas, sociais, etc., que den como resultado a fin da lacra que é a violencia machista. Menos información, máis presión e máis medo á hora de denunciar, dificultade para que se respeten as medidas xudiciais como orde de alonxamento e peor acceso aos recursos dos que dispoñen. Diferentes estudos coinciden en que, aínda que é imposible coñecer se a prevalencia do maltrato é maior ou menor no medio rural, abordar e atallar estas situacións é máis difícil lonxe das cidades. Existe unha maior presión sobre as mulleres para ocultar o maltrato no que viven, ao ser un medio moito máis pechado, posto que as relacións ca veciñanza son máis intensas e senten que ao facelo público afectarían o seu propio entorno. Pola contra, os maltratadores séntense menos cuestionados polo seu entorno, pois creen que ninguén vai inmiscuirse no que ocorre dentro da súa propia casa.
Fan falta inversións para mellorar o acceso aos recursos. O medo a denunciar no rural é maior e precísanse inversións para mellorar as políticas de igualdade. Existe unha cultura tradicional cun acusado sexismo dunha poboación envellecida e de dificultade de mobilidade para as mulleres. Non existe información e formación sobre o xénero, non existen medidas a adoptar para a prevención das víctimas, en especial nas ordes de protección, o que deriva en desprotección para as mulleres e incremento do risco de agresión. Dende En Marea propomos unha serie de actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego para loitar contra a violencia de xénero no medio rural. Fortalecer e fornecer cursos de formación sobre temas vinculados ao empoderamento e implementar campañas de sensibilización e concienciación orientadas especificamente ás mulleres no rural. Poñer os medios e recursos suficientes para mellorar a atención ás mulleres vítimas de violencia machista no medio rural e evitar situación de illamento. Incrementar o número de centros de información á muller de xeito que poda acadarse o obxectivo de dispor como mínimo de un en cada concello da Galiza para cubrir as necesidades de asesoramento e apoio das mulleres que sofren violencia machista no rural. Na actualidade hai 81 CINs en todo o país, 29 na Coruña, 11 en Lugo, 14 en Ourense e 27 en Pontevedra, claramente insuficientes e faltos de recursos para atender as demandas e necesidades de información, atención e asesoramento xurídico e psicolóxico das mulleres vítimas da violencia machista. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez.